Vale, vamos a ver os cortes que facemos. Corte 1 e corte 2. Corte 1. Corte 1. E aquí poñemos debaixo o corte 2. Vale. No corte 1 sempre son os mesmos cortes, sempre igual. Vale, abrimos o corte, empezamos sempre pola esquerda e vemos aquí que temos isto, e temos aquí N1, V1, M1. E aquí temos un RAI que era igual a 30 kN e unha RAX que era igual a 0. Vale, e de aquí a aquí hai unha distancia X. Este X oscila entre 0 e 1. X igual a 0, X igual a 1. Como esta é unha viga que está quieta, non se move, unha viga isostática, vamos a cumplir as leyes da isostática, que sumatorio de forzas en X igual a 0, sumatorio de forzas en Y igual a 0 e sumatorio de momentos en 1 igual a 0. Sumatorio de forzas en X significa que N1 máis RAX igual a 0. Nos acordamos que para as forzas en X, se vai para aquí é positivo e se vai para aquí negativo. Entón significa que N1 igual a 0. Vale, entón vamos a poñer aquí que N igual a 0. Temos que 30 kN para arriba menos V1 igual a 0. Significa que V1 igual a 30 kN. 30 kN. Entón poñemos aquí 30 kN e aquí máis porque está por encima, positivo. Vale, moi ben, seguimos. Sumatorio de momentos en 1. Nos acordamos que os momentos para aquí é negativo e para aquí o momento é positivo. Entón, M1 é negativo. Teríamos RAI por X, que é a distancia ao momento aquí. Entón, poñeríamos máis 30 por X igual a 0. M1 igual a 30X. X oscila entre 0 e 1. Cando X é 0, M1 é igual a 0. E cando X é 1, M1 igual a 30 kN por metro. Bueno, aquí non se ve moi ben, pero bueno. 30 kN por metro. Entón poñemos aquí 0 e iría hasta aquí. Hasta 30 kN por metro. Poñemos aquí un máis. E vamos co corte 2. O corte 2 sempre facemos o mesmo, facemos un corte, collemos o que hai á esquerda e o que está á dereita non nos interesa. Entón facemos así. E se facemos aquí o corte, temos esta forza aquí e estas dúas aquí. RAI que era igual a 30 kN, RAX que era igual a 0, aquí hai 40 kN, V1 no corte, N1 e aquí, perdón, 2. E aquí M2. E daqui a aquí hai unha X e esta X oscila entre 1 e entre 4, non? Porque de aquí a aquí hai 1, que estamos aquí entre 1 e aquí que sería 4. Entón, entre 1 e 4. Vale, sumatorio de forzas en X igual a 0, sumatorio de forzas en Y igual a 0, sumatorio de momentos en 2 igual a 0. Entón temos que RAX máis N2 igual a 0, N2 igual a 0, vale? Pois N2 igual a 0. Temos tamén que esta positiva, esta negativa e esta negativa. Entón temos 15 kN menos 40 kN menos V2 igual a 0. Isto significa que V2 igual a menos 10.000 newtons, menos 10 kN. Vale, pois o poñemos aquí. Como é negativo, lle poñemos aquí o negativo. E aquí sería menos 10 kN. Vale, hai que indicar as unidades sempre, poñer as unidades. Vale, vamos a ver que pasa co momento. Aquí temos forzas que nos fagan momento esta de aquí, que estaría a unha distancia X, e despois tería esta de aquí, que estaría a unha distancia de aquí a aquí hai 1 metro. Entón sería X menos 1. E este momento de aquí. Entón sería menos M2, sentido antihorario negativo,
esta é sentido antihorario por tanto negativo, 40 que multiplica a x menos 1, porque esta distancia de aquí é x menos 1. Y esta de aquí más 30 kilonewtons por x igual a 0. Entonces M2 é igual a menos 40x máis 40 máis 30x. Entón queda a fórmula final, queda 40 menos 10x. Vale, x oscila entre 1 e x oscila entre 4. O momento 2, cando x é 1, é igual a 30 kilonewtons por metro. E este de aquí, cando x é 4, sería igual a 0. Entón isto pasa de aquí a aquí. Ui, perdón. De aquí a aquí. Positivo, Nos acordamos que sempre que a viga é unha viga normal, non teña momentos aquí polo medio, os diagramas de momentos fluctuantes son cosas normales, cosas rectas. Vale, este non, este pode haber saltos, pero aquí sempre está recto, a non ser que aquí haxa un momento no medio.